Que tal, señoras e señores? 6:28 da tarde, prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia. Benvidos ao Voltas co Prato. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa, que nos mandades moitísimas, e a de hoxe promete. Pero os cociñeiros tamén son vos, E poñémolos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal? Como vides hoxe? Moi ben. Ben? Sí. Sí, xa non me acordo nin quen gañou onte. Eu. No, eu. Por No. estás contento, non? Xa, que eres feliz hoxe. Na miña ignorancia. Na tua ignorancia, sí. Pero bueno, o importante é encadear varias. Importante é participar, É cañotas. participar tamén. Vale, sí, porque cartos aquí non ganas. No. Claro. E ti, Begoña, como estás? Eu estou ben. Sí? Sí. Estás contenta? Estou contentísima. Pois imos ver que cociñamos hoxe. Vamos Hai alá. xente que xa o sabe, porque hoxe tiramos a casa pola ventá. Imos ver o que nos trae Enrique de Silleda. Chámome Enrique, vivo en Silleda e vou vos propoñer unha receta para hoxe. A receta é boi de mar gratinado. Para isto necesitamos un boi de mar, cocémolo, dependendo do grande que sea, pois máis tempo ou menos. E unha vez cocido hai que abrilo e limparlle a carne das patas. Unha vez que temos limpo, temos que facer un sofrito, que o facemos con cebola, pimento e allo porro. Unha vez que temos todo doradiño, engadímoslle tamén a carne do boi e metemos todo dentro do caparazón, añadíndolle un pouquiño de viño blanco e un pouquiño de tomate triturado. Polvoreámoslle un pouquiño de pan ralado por encima e metémolo no forno 20 minutos, uns 200 grados máis ou menos. Espero que vos saia mellor que a min e un saúdo. Mellor non sei se salirá, pero con bo xénero vai estar riquísimo seguro. Pero digo eu, Xulio, Dime. por que traes outra persoa de Silleda? Porque me dixo se o traía. Que veo contigo, ainda por riba. Claro. Ni no ocultas, No. Ni no ocultas. Al final, Bueno, boi de mar, a ver. Sí. Como vas facer ti? Pois como di, Enrique. A ver se encadeno. A ver. Vou facer un relleno parecido ao del e vou Vale. cambiar un pouquiño a forma de gratiñalo, nada máis. Pareceme Voulle dar maravilloso. un toquiño. O sea, boi gratinado o teu. Eso é. Vai ser así. E a nosa querida Begoña. Begoña, Eu como vou vas facer facer ti? un plato de revista. De revista Prato? dos 80. Que mal. Sí. Vou facer un cóctel con piña. Para. Un qué? Un cóctel de boi, un pouco de piña, aguacate. Non lle tembles a piña, que tampouco é tan mala. Piña co boi. É que mira. Piña. Camisa de piñas. Piña co Por boi. que pensas que trouxen eu piñas? Piña co boi. Ai. Mira, por favor, non che vou dicir nada. Ponte a cociñar. Veña, feito. Ponte a cociñar. A ver que pasa. Teño que probalo, pero mi madriña, piña con boi, Como estarán as mariscadoras e as mariscadores de Galicia agora mesmo, Mirando para ti, que estás pelando un boi e varlle botar piña. Biches, que fácil é. E que lle vas meter tamén? Salsa rosa? Por si. Voulle meter salsa rosa. Perfecto. E vou explicar como se fai unha salsa rosa Perfecto. usando a materia prima que hai que usar. Vale. Ben feita, vale. Non digo nada máis. Imos ver como comeza cociñando Xulio, porque aquí xa o dou por perdido isto. A ver, Xulio, contame. Pois eu non dou por perdido, porque seguro que está bo, E agora queres ser o seu amigo? Por si acaso Peleastes perdo, por vos si acaso onte? perdo. Claro. Parece que vos pelexastes ou algo antes. Mira, eu empezo cun sofritiño, xa Vale. teño allo picao, pico unha cebola enteira, Vale. e despois... Sofrito, ti valo facer gratinado, entón entendo que vas utilizar o forno. Claro, Vale. que xa o teño prendido. Prendíchelo, non como onte, que xo tiven que prender eu. Mira, fago o sofrito. A cebola, Ajá. o pimento verde e un pouquiño de tomate. Vale. E despois vou abrir o boi e utilizo esa carne e mesturo aí, con todo. Maravilloso. Xente que estades na casa, recordade que podedes chamar, podedes facer consulta, o que queirades. Queredes opinar sobre o boi, cal é o voso marisco favorito? Chamade ao teléfono do programa, por favor. E despois repartiremos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 de outro para a compra, que está subindo todo. O sea, é que non fan máis que subir as cousas. Suben seguido, Sube seguido. Sube seguido. Non hai maneira. Pero nos axudamos a economía familiar, somos así. Ca compra non hai maneira. Mira, como ves, está a ceboliña Vale. e o pimento verde. Que máis dixen que lle botaba, cañotas? Tomate. O tomate. Ben. É un sofrito así, Básico. tradicional. Vale. Vale, vámonos a salpimentar. Está ben así a Sí, vamos a dar un lume, poquinho vas máis. a dar gas. Vale, perfecto. Agora vamos a botar un poquinho de sal. Estás volvendo todo o cámara detrás de ti, Bueno, pois mira, xa fago máis despacio. E un pouquiño de pimenta negra moída. Vale. Que maravilla.
Que maravilla. Que é importante aquí? Que quede ben pochadiño para que despois nos quede un recheo meloso, sabes? Vale. Movemos un pouquinho. Vale. Mira que ben. Mentre se nos vai pochando, pois vou ir, picamos o tomate, despois baleiramos o Vale, boi. é increíble o rápido que recende un sofrito, Sí, tan pronto Polo. colle calor. E xa empeza a cheirar que dá gusto, E sabes que é increíble tamén? O rápido que pican os ollos cando picas unha cebola. Verdad? Sí. Empezas a chorar tamén, así dá gusto, sí. E estas son doentes, Son das boas. Son doentes. Creo que as trouxo Begoña da súa casa. Sí. Deu Sí. ser picantes por ti. Se os trouxo elas son doentes, cierto. Ai, Begoña. Ti como vas, Begoña? Ben, Sí. mira, estou aquí desfacendo xa. Estás baleirando? Bueno, vou ir Sí. vela aí un minutiño, que me interesa tamén o de baleirado, vale? Vale. Vamos a ver que fai Begoña. Pois Conta. mira, está cocido. Mira, este boi pesaba 1 kilo. 18 minutos, eu a refrío un chisquiño. Vale, porque o boi xa o tiñas cocido, tanto ti Sí, como a claro, Xuli. sí, Vale, claro. Perfecto. 18 minutos, fervendo, Con loureiro ou sen loureiro? eu sin loureiro. Ves? A maioría da xente sen loureiro, Sin loureiro, porque a min gusta o sabor propio do marisco. Xa. Non quero que se tergiverse con ningún outro. Que non invada No. o loureiro. E digo eu, a hora de escoller un boi, por exemplo, Sí. eu, que me gusta moito o marisco, pero a mellor non sei ir a lonxe ou ir a Sí. mercar a peixería. Sí. Como sei que un boi ben cargado? Mira, eu teñolle un truco. Ajá. Sabes o caparazón que tapa? Sí. Cando levanta un pouco o caparazón, é que o boi está cheo. O sea, eso é bo. Eso é bo. Eso é bo boi. Depois tes que facerlle así. Se non Vale. si ten peso, normalmente tamén debe Pero eso debe me estar cheo. desengaña, porque pasa tamén Mira, ca centola. Mira que rico. Sí. Ten boa Bueno, pinta. este ben E moi despois, cargado, mira, ves, está rubio, ves? Ah. Está rubio. Entón, Vale. eso é bo, que este rubio. A ver, Ese color. Vale. Mira a ver se está Mira, a chido, ver. non, A ver, espera. Isto é un macho ou unha femia? Unha femia. Isto é unha femia. Son os dous femias. Vale. Os machos son os que teñen así máis trianguliño, non? Eso é. Vale. A ver. Vamos a ver como está este. A ver. Ben máis baleiro co dela. Aquí hai un tongo, Aquí hai un tongo. Deixa un pouco, si queres. O del ben máis baleiro, a sí. min chega. No, pero está cheo, Pero ten está carne. ben, está Ten ben. carne, Mira, Mira. É increíble. No, digo vos de verdad. Juan e Seba nunca quedan a voltas co prato. Están aí detrás os dous. Están esperando, Están non? esperando aí detrás os dous. Están esperando a ver o que sale. Ves? Parvos non son. Home, Entón, telo que ir limpando meticulosamente. uno limpando, sí. Sale ben. Moi ben. Pero vai escarbando. Vale, pois mentres lle das ti, a ver Aí. que fai o señorito. Sí, a ver que fai. A ver que fai. A ver que fai. A ver que fai. Señorito, de Silleda. Dígame usted, De orixe, señorito da bueno, Rúa. vasco de Silleda. O meu veciño cando ven, non ven? O teu veciño de onde? O veciño Enrique. O de Silleda. Queres que o chame? Home, podía o chamar. Sí, que, vale, sí. por veña, vamos chamalo. Que pase, por favor, Enrique, De de Silleda. Silleda. Veña. Que tal, Enrique, como estás? Boa tarde. Como Boa estás? tarde, moi Meu ben, home, moi ben. Bueno, que che parece Tal, que o teu Enrique? veciño este, pois, facéndolle caso á tua receita? Pois moi ben, a verdade é Tal que... cual, Enrique. Tal cual. Increíble, Begoña cambiou un pouco, pero bueno... Vinte Mira. un pouco, non Begoña cambiou un pouco. No, Cambiou que pode ser unha receta acertada tamén. Vale, Porque- vamos a botar un vistazo primeiro a deste. Mira, eu teño un sofritiño, en vez de allo porro como ativo, teño un poquinho de pimento verde, cebola, allo e un poquinho de Ajá. tomate. Moi ben. Vale? Ahora vou botar un poquinho de viño branco para axudar a aromatizar e para axudar a que me coza ben o sofrito. Moi ben, Xa abrín o boi e mira, ao final viña cheo, Sí, Ao final viña bastante cargado. Tiña bastante pero carne. tiñame como un mellor color o dela. O dela ten máis Non huevas. sei, así, mellor, pero é unha impresión miña, Bueno, e agora, mira, se quitamos todo o que tiña, todo o que hai aquí dentro é comida, Vale. Todito, menos estes pelexos que os quitamos para aquí. E agora, mira, Ajá. partindo con este pinchiño, axudamos vamos amigo. rascando e vamos sacando a comida. Pero iso é un traballo meticuloso, Hai que ir dando, non? Sí, eso, hai que ir dando, hai que ter un poquinho de paciencia. Xa. E mira, mentras ver, eu baleiro, Sí, pode xunto a Begoña, verdad? Que fai Encántame que capiña. xa me decides vos o que teño que facer, non vos preocupedes. Non pasa nada. Eu vouche facer agora, vouche empezar ca miña salsa. Vale. Espera, pero vas facer a salsa. Vou facer unha mayonesa. Pero, vale a bater. Sí. Vale, pois entón Pero vamos a vou- facer unha cousa. Ti prepara eso, Sí. e cando tal,
pasamos ao vídeo, por non facer ruido. Vale. Vale, pois veña, vai empezando. Malabarismos. Vai empezando, veña, dalle. Dalle. Ovo. Un ovo Ajá, e un vaso de aceite. vale. Aceite parece vai. de xirasol, ese. Este sí, hoxe vou usar de xirasol Vale. porque quero potenciar o sabor do boi. Vale? Mira. Un ovo. Mira, Enrique. Aceite, atenda aquí, Enrique. Mira, e agora o que facemos é baixalo hasta baixo e sacarlle así un pouco o aire. Vale. Que nos interesa. Entón, vámoslo movendo. Ves? Xa vai collendo. Vale, non é moito ruido, pensei que era máis, Ves que fácil, xa Vale, está. vale. Mira, ves? Sí, sí. Ten o sal. Fiches, Enrique, que fácil. Perfecto, Foi facilísimo. De vicio. Sí, sí. Teño que ganar eu hoxe. Estamos facendo ruido, verdad? Estamos facendo ruido. Tranquilos na casa, isto é a cociña, así. Se queres, pon un vídeo dos teus. Queres que poña o vídeo? Veña, dalle. Vale, pois veña. De paso, mentras ela vai batendo, nós imos ver se a Galicia lle gusta o boi ou non. Xa vos digo que sí que lle gusta. A ver, Galicia. El buey de bar Se puede hacer de muchas maneras, evidentemente cocido. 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 Cocido, simplemente cocido. Se puede hacer en salpicón, que es como normalmente más gusta. O salpicón da un poquinho de traballo porque desmenuzar as patas e todo dá un pouco de traballo. Comer las patas, sobre todo, a mí lo que más me gusta son las patas. Marisco, el marisco no tiene falta de acompañamiento, el marisco solo. Bueno, con un buen vino blanco, ¿eh? Un Ribeiro. Un vino Ribeiro. Con un buen albariño, hombre, con un buen albariño. Con un poco de mayonesa o alioli, nada más. No. A mí o marisco así, con un bo pan e un bon viño, suficiente. No necesita guarnición, vamos. En agua fervendo, Un poquito de laurel. Y pimienta negra. e despois de que ferve, depende do tamaño, 20 ou 30 minutos. E listo, xa preparado para comer. Pareceuche ben, Begoña, que puxera o vídeo para que ti bateras? Sí, sí. Bueno, vale. Moi ben. Al tío, que ti pides, Perfecto. Vale, a ver esa mayo. mayonesa como vai. Mire, xa está. Ah, Ves? Que fácil. Enrique. Un minuto. Enrique, quérela probar? Podémoslo probar, Sí, claro. gustache a mayonesa ou- A mí todo que sean salsas, gustan todas. Pois mira, a ver, Perfecto. proba aí a mayonesa. A Muchas ver, gracias. Exquisita. exquisita, pero de verdad ou digo por No, cumplir? de verdad. Está, Vale, está E non leva espectacular. nada, viches que fácil. Pois moi fácil, Ovo, la verdad que sí. aceite e sal. E por se queremos podemos botar un pouco de cítrico, unha lima, un limón. Listo. Estás Sinxelo de vendendo todo. moi ben, como se nota que queres Sinxelo de todo. aproveitar, non? Como Quero eu veu no aproveitar. coche con Julio, claro, ti xa... Bueno, Enrique, vouche pedir, déixame acollar aquí, que te sentes na zona de sufridores, na cara cadeira, Moitas despois falas gracias. comigo, vale? Perfecto. Veña, Enrique de Silleda. Aí. Begoña, entón, salsiña, que tes por aí, mayonesa, Sí. eso deixámoslo por aí, sí. Estiveches quitándolle a carne Estou toda ao boi, quitando carne ao boi, faltame ben. un cacho de pata só. na máis. Pero mira, agora vamos a botar un pouquiño de concentrado de tomate. Concentrado de tomate. Sí. Que é Isto iso? encontras en calquer lado. Pois é un tomate que se vai cociñando para concentralo e é unha pasta. Vale. Vale. En calquer supermercado encontralo, E así. teslle que botar pouquiño, non? Pouquiño. Porque Unha debe de culler. ser moi potente, É máis, entende? máis potente. Claro. Mira, un pouquiño de sal máis, Vale. así. Sin ketchup, mira. Xa, xa. Xa empeza a coller o color rosita. Xa, é que Mira. con ketchup, eu sabes que me pasa? A min cando vexo na salsa rosa que fai a xente de mesturar ketchup, digo, uf, No, xa me bota no, para atrás, no. sabes? Xa me Mira. bota un pouco para atrás, xa é unha cousa que digo eu, Pois con concentrado de tomate, que Vale. o compras en calquer supermercado. Aguanta moitísimo, porque podemos manteñer nun bote en nevera e aguanta moito, vale? Un pouquiño de coñá. Aí. hola. Un toquiño, un Un aire. toquiño. Un aire. E agora un pouquiño de pimenta negra. Vale, perfecto. E o toque cítrico que lle vamos dar hoxe vai ser con laranxa. Aí. Hola, Xa verás que rica queda. Que maravilla. Está buenísima esta. que maravilla. Jope. Xa non che parece tan mal o meu No, cóctel. xa ao principio, a ver, aínda é que vai ser como un salpicón, non o teu, máis Bueno, ben, un vámonos estilo. ver. Vai che gustar moitísimo. Ai, como recende o... Mira, Ai, sí. O cítrico máis o coñá que lle botaches, eso. querla sí. probar. Veña, vale, ahora sí que che collín ganiñas, ves? Moi Aí ben. vai. A ver. Oh. Non ten nada que ver. Salsa rosa en ketchup. Buah. Atención, na casa. Xulio, deixa de protestar. Atención na casa. Salsa rosas en ketchup e ten un sabor
espectacular, eh? É cremosa. É cremosiña. É cremosa, claro. verdad? Sí, sí. Moi rica, de verdad. Parabéns, parabéns, Begoña. A ver se supera Xulio, de Silleda. Xulio. E ese rintintín... Ese Xulio, de Silleda. Bueno, mira, eu xa tiña a verdura pochadiña e botelle toda a carne do boi. Hola. E agora necesito que se vaya facendo así pouquiño a pouco. Ímolo flambear, pero aquí non podemos flamear, porque como ves, ten bastante caldo, entón non nos vai flambear. Entón, imos flambear a coñá aparte. Vale, pero entón tens que meter moito coñá. Un chorriño. Vas plantar lume no plató. Vamos intentalo. Escoita, facemos unha cousa. Vamos a esperar un poquinho a que che diga eu. No, pero facemos unha cousa. Non vou flambear aínda, eh? Xa sei, pero facemos unha cousa. O que? Estou pensando, igual estou metendo aos compañeros nun problema, pero... E se baixamos as luces cando lle vais prender lume para que se vexa o lume así? Sí. E botamos o conxuro, se queres. Pois xa está. Paña. Veña, pois ti avíseme cando sexa o momento, vale? Enseguida, tan pronto colle un poquinho de calor. Bueno, compañeiros, perdonad, por isto, pero ahora xa está dito. Ahora xa está dito. Así que... Tan pronto colle un poquinho de calor, xa lle vamos dar. Moi ben. Queres probar como vai o magallo tamén? Vale. Querelo probar? Ainda non tengo coñá, Vamos, espera, aquí iba a soltar a pregunta dos cartos. Pero veña, pero os cartos... Pero non pasa nada. Está xa, non? Esperamos? No, vamos ca pregunta dos cartos. Que tipo de salsa está facendo Begoña? 50 euros en xogo. Que tipo de salsa está facendo Begoña agora mesmo? Vale, como se chama? 50 euros en xogo, veña. Rosa, salsa rosa. Cala, ti, Salsa Mona, rosa. cala, Mona. Va? Sí, estás, espera. Por favor, compañeiros, baixamos as luces, compañeros. Espera. Baixamos as luces. Baixamos as luces, cautiqueiras. ¡Oh! ¡Uea! Lume. Aí vai, que botas por fora, que prende lume vitrocerámica. Aí vai todo. Dios, que Mira, chulo. además, isto, que facemos? Vamos concentrar o sabor e vamos a quitar o alcohol. Que vale? chulo. Como mola, Que queres que quede cun poquinho de alcohol? Non tens máis que tapar isto cunha tapa. E apágase. Pero claro. vámonos a deixar. Pero ti queres yo quitar Vamos todo. a quitar de todo, sí. Vale. Porque Enrique igual ten que conducir para volver. Claro, para volver. Depende do resultado da votación. Tes razón. Vale, moi ben. Vale, agora cando ti me digas levantamos as luces, Xa se poden levantar, Xa se levanta, sí. pois levantamos as luces do plató. Que bonito. Recordar a pregunta que era rosa a resposta. Que bonito nos acaba de quedar, que Xulio, sí. estou Mira, e encantadísimo. agora vamos a apagar aquí. Vamos a botar así ardendo aínda e xa verás como se apaga. Ala. Que chulo. Sin dar un poquinho, pero agora xa apagamos co... Moi ben. Entón, agora, cal é o seguinte paso meu? Vamos a rellenar a concha do boi, Ajá. que aquí chamámoslle a isto changurro, pero en realidad o changurro é... Como que aquí lle chamamos changurro? Sí, cando chamase changurro. Como aquí? Sí. Changurro será en Euskadi. En Euskadi é de onde ven o nombre, pero en Euskadi o changurro é a centola. Ah. Isto sería unha petaca. Unha petaca? Con K. Unha petaca con Claro, K. e non ten que ver... Petatoac. Unha petaca, vale. Vale, entón agora vamos ir enchendo pouco a pouco. Bueno, estou alucinando. Estamos facendo unha petaca, aquí é un boi. Un boi gratinado. Un boi gratinado, pero en Euskadi isto é unha petaca. Isto é unha petaca. Vale. E changurro é a centola. E o changurro é a mesma elaboración, pero que a centola. Moi ben. Isto queda moi rico, Pintaza Isto todo. queda moi rico, isto despois cunhas tostiñas, cuns, como chaman, uns grisines destes de pan, con calquera cousa, xa nos vale. Moi sinxelo, Refrito, botamos toda a carne, flambeámoslo un pouquiño, maravilla. Entón, agora, para que nos gratine, vamos a utilizar un pouquiño de pan relado, vale, que vamos a aromatizar con un pouquiño de allo, moi picadiño, e un pouquiño de perexil. Que ben. Como se fosen as vieres de Naval. Eso, Básicamente. Entón, picámoslle aí un pouquiño de perexil por riba. Que ben, como recende, alucinades, o sea, de verdad, é unha pena que a xente non poida cheirar, porque a recende... Sí, porque o perexil fresco e o allo fresco dan. Que pasada. Aromatizan moito. Sí. Entón, agora que facemos con isto? Botámoslle pan rallado. Isto xa é Classic Galicia. Claro. Ahora estamos entrando no corazón de Galicia. Eso, mira. Ese é o corazón de Galicia, señoras e señores. E agora espolvoreamos con isto. Aí está. Buah. E facémoslle unha capiña máis de pan rallado e mollamos con un pouquiño de aceite para que axude a gratiñar. Vale. Aquí o ideal é utilizar manteiga, pero como a ti non che gusta que utilice moita manteiga... Non é que non me guste, é que botas manteiga todos os días. Bueno, porque a manteiga é saborosa. Espera, isto vai pa... E agora vai po forno. Vale. O forno
a 200 graus uns 10-15 minutos. Nada máis. Nada máis. 200 E a poder grados. ser no forno a mitade e co gratinado encima. Ah, vale. Aquí vamos a dar co gratinado encima e un poquinho máis cerca porque non temos 20 Vale. minutos. Pois veña, vamos alá. Para dentro. Epa. Ui. Ai, sí, sin a Muy bandeixa. bien. Sin a bandeixa está ben, Pero la está tengo ben yo. o asunto. La tengo yo aquí. Perfecto. Moi ben, poñémolo galo, poñémolo galo. Poñémolo galo, dou a voltas co prato. Pon aí. Eso sí que non hai trampa, Moi ben. Tempo contando. Mentras tanto, mentras ti descansas, vou con Begoña. Vou limpar un pouco. Eso, limpa un pouco. Vale. Veña. Begoña, Que pasou? mi má, é como se volvera agora mesmo aos 80, tes razón, Sí, É uns 80, sí. Pero o aspecto... Uf, ten boa pinta. Sí. Vou explicar como fago, vale? vale, Mira, corto unha rodaja dunha piña que este así maduriña, vale. vale? Aí vai. Córtala en taquiños, non? Antes, naquela época, gustaballe moito a piña mesturada con esta mezcla. Isto é moito das bodas, verdad? Era moito das bodas da Sí, época. o da Navidad. O do Nadal, Sí, exactamente. esas decoracións que se Sí. facían antes, cando as mesas había tanta xente, todo hecho de piñas. É verdade, é certo. Sí. É certo, están todos os recetarios do país. Mira, ves? Poñemos así a piña. Temos maneiras tamén de que quede bonita. Vale. Vale. Entón, botas a piña. A piña, e agora botei a carne do boi cun pouquiño da salsa. Vale, xa está mesturada a salsa coa carne do boi Sí, aquí. é unha pouquiña ova Porque que lle dá tiñamos. sabor. Claro. Moi ben. E agora, vámola colocando. Así. Mima. Que maravilla. Aí. Ves? En vez de ketchup, tomate concentrado. O Sí. truco de Begoña. Tomate concentrado. Non ketchup. Vale. Ai. Por nada, creo que hai xente que quere gañar cartos. Veña, A ti que che parece? pareceme genial. A ver quen está ao outro lado do fío telefónico. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Charo. Hola, Que tal? Hola. Como estás, Charo? muy bien, sentada. Que eres de Pontevedra, non? Sí, Non sei, é que non sei que dixo, non lle escoitei. No. Claro, pero bueno, Charo, nada, queres 50 euriños? pues sí, Home, claro. Pois mira, dime que tipo de salsa vai facer Begoña. salsa rosa. Moi ben, 50 euros que van para Pontevedra. Ai. Moi ben, toda contenta, non van para Berín, que van para Pontevedra, Pero está ben. Pero está ben, está ben. Charo, gusta o programa? Pues sí. Non queres vir un día, traer unha receita? Ay, no puedo. Bueno, pois non pasa nada, nós mandamos igual os 50 euros, non te preocupes, muller. Vale, gracias. Veña, un bico. Chao, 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 que maravilla. Sí. Bueno, que che queda aquí? Eu vou usar aguacate e vouche explicar como se sabe se está ben. Mira, apretas aquí Espera, e entra perfecto. Viches? O cu. O cu, xa está. Apretaches o cu e se entra o cu para dentro Entra que está ben. perfecto. Ten No que punto facer de un pouquinho maduración. no punto de maduración. Vale. Así sabemos que está ben. Aí. Julio, Sí? estás con cara un pouco de Listo. esta muller, No, estou asixando. aguacate, piña, pa o boi. Sabes o que son bonitas as copas? Son Son preciosas, as Sí. copas son maravillosas, verdad? Sí. Sí. Un día deixoches. século XX a tope. No, que digo eu que metes a piña, que é dos 80, e Sí. o aguacate, que é a froita do 2020. Do 2020. Sí. Sí. Mételle aí unha mestura así, ela, Sí. un pouco tal. Vale, pois, como faz? Xa ve, eu vou ganar igual. Espero que non. Mira. Que maravilla. Pois mira, mentras vas preparando o aguacate, vamos a contar cousiñas a Galicia sobre Muy ben. o boi. Parece? Paréceme. Pois a mí tamén parece ben. Ti vai acabando co aguacate, porque as nosas rías son tan produtivas como as nosas leiras. E hoxe cociñamos o máis grande de todos os caranguexos, o boi de mar. O nome teno ben merecido, porque os seus tenaces escuros case se parecen na punta pois aos dos seus primos da terra adentro. É curioso que viven no fondo mariño e no inverno poden estar a 100 metros da superficie. Mirade se baixan, Obviamente, os bois galegos son os que máis nos gustan, pero son moi escasos, é a pena. Tamén os hai de outras procedencias e convén aproveitalos de cando en vez, en salpicón, ao forno, á grella. Sempre son boa cousa, o caso é que hai que comelos. Festa propia aínda non teñen, pero todos andará, tranquilos. E mentres tanto podemos ir ás festas do marisco, que desas hai un montón delas na Illa da Arousa, no Grove, en Cambados, en Vilanova, tedes troulas das boas do marisco. Buscadas datas, en internet buscades e anotádevos e ide porque merece moitísimo a pena. Ou non, Xulio? Sí. Porque vos en Silleda non podedes ter festa do marisco. Bueno. Porque que sentido tería? Bueno, non sei que che diga, Ah, bueno, vale. Non digo- Tamén teñen do pulpo... Hai que sacar do forno. Hai que sacar do forno. Sabes que me sorprende? Que non teña festa o boi, É verdad. Tempo e temperatura. Unhos 200 grados
15 minutos. 200 graus, máis menos 15 minutos. E gratinando para arriba, vale? Mira. É un boi gratiñado, entón, témolo gratiñado. É que sabes que pasa? En Euskadi, petaca. Xa, en Euskadi, petaca. Vale, pois, pregunta, como se chama o boi que fixo Xulio? Non? En Euskadi ou aquí? En Euskadi. Petaca, No, espera, petaca. Como queres que sea a pregunta? En Euskadi ou aquí? Aquí. No, en Euskadi. Veña. Pois en Euskadi, veña. Petaca. Como se chama o boi que fixo Xulio en Euskadi, vale? No País Vasco. Unha petaca de 50 euros, eh? Atención. Como vas a emplatar isto? Pois mira, puxenlle unha camiña así de verduras, que tamén é unha decoración moi ochentera, Sí. pero é, sobre todo, para que non baile Vale. no prato, eh? Perfecto. Entón, Perfecto. isto que che decía, isto despois, ao romper ese gratiñado, como vai quedar así bastante cremosinho, con unhas tostadiñas, con... Perfecto. Vale, Co pois, que queiras. riquísimo. Levo para lá, por favor, Moi levo ben. para lá. Perfecto. Vamos con Begoña. Begoña, veña, ti como vas rematar isto? Ai, xa o remataste. Eu xa estou aquí. Estou preparando, estou rematando. Quedou bonita. Aguacate, salsa rosa, piña e o boi, que é o máis importante. Sí, o aguacate. Iso é unha rosa, non? É unha rosa, sí. Mira que flor, mira que flor. De salsa Enrique, Sí, é dos 90. Enrique, ven aquí, anda. Ven aquí, Enrique. Ven aquí, por favor. Vamos alá. Ven aquí, Enrique. Ponte aquí, meu home. Porque escollichelo día, mala receita. Escollichelo día, mas a receita. Vai estar complicado, De verdad. Vai estar complicado. Un moi vasco e un moi dos 70-80. Pero quedoulle bastante bonito, verdad, A verdade é que sí. Veña, empeza a probar. Que vamos repartir cartos nós. Poñedevos aquí os dous. A ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Sara de Nigrán, non? Sí. Bueno, Sara, queres 50 euros, imagino, claro. Claro que sí. Pois, como se chama o plato que fixo Xulio, pero en Euskadi? Pues en Euskadi, petaca. Moi ben, por 50 euros. Moi ben. Muy bien, muchas gracias. Petaca vasca no voltas co prato. Moitísimas grazas por chamar. Tes que Gracias. Tes que traer unha receita, Vale, lo pensaremos. Sí, xa vexo eu, xa. Un bico xigantesco para Nigrán. Sí. Un beso para todos. Veña, chao. Saludos, chao. Chao. Non lle escoitaba o que me dicía, non No, lle non estaba entendín entendendo. Como aplaudir todo o mundo. Bueno, Enrique, espera. Probache os dous? Probei os dous. E que tal están os dous, así? Os dous non poden ganar, non? Non. Está difícil. Está difícil. E ti que dis? Pois eu que digo? Espera. Enrique, o boi gratinado do teu paisano de Silleda É amigo. é amigo. Non, eu coñezo de vista. Oh. Non, eu coñezo de vista. Pois vasme ver marchar. Eu teño visto por Silleda, pero dábame a impresión de que non me Nada, iba non é de aquí. O boi dos 80 de Begoña de Verín. Pois dámolle a Begoña. Oi, Begoña! Begoña! Parabéns. Moitas gracias. Moi ben. Pasáchelo ben? Sí. Ahora tens que ir andando para Vai casa. no pasar ben andando, Tiña sí. pensado que me levaras ti, non? Non vou pa Silleda. Non vou pa Silleda. Moitas grazas por vir ao programa, vale? Gracias por invitarme. Veña, Vente pa aquí, moitas va. grazas por vir. No, vente pa aquí, Un placer, rapaces. Nada, señoras, señores, boi gratinado, xa viron, boi espectacular e boi tamén dos 80. Mañán máis a voltas co prato e mañán máis quen anda aí verán. Un bico. Chao, ata mañá. Adiós.